Intervalo, de Ana Cristina López. Entre o mar e a terra, só están as estreitas praias do inverno, co seu chan de frío escintilante, co seu compás infinito. Entre o morrer definitivo e o tempo xa vivido está o circus, coa súa área magnética, para un público con nada que gañar e máis para funambulistas e acróbatas con nada que perder. A planta do circo debúxase no claro espacio que deixa a baixa mar, tal se alguén guiara un callado e remexera cinzas aínda luminosas. Logo agroma a carpa laranxa, dun xeito brutal e inmediato, un misto prendido nesta praia, cuberta a súa calor por este leito de lona, por esta man cóncava que garda luces comestibles. Lugar común na tregua da madrugada aparece seu circus nas noites de océano manso e fosforescente. Onda maina, gaivota ausente, o público, silandeiro como a claridade, autómata como os insectos, chega xurdindo das augas. Veñen victoriosos porque se atreveron a fuxir e agora reciben unha recompensa sorprendente de necesidade. Suicidas son todos, e nas correntes de peixes salgados atopáronse. Que importa quen son? De onde veñen? Canto tempo le van perseguindo a chamada desta noite, atravesando a humidade sonora do mar. Tanto ten se brincaron o mar tapando mixiricas os buratos do nariz con dous dedos, se asfixiaron premeditadamente detrás dun armario, se ciscaron as súas cinzas dende un lugar da costa máis fría. O mesmo dá, se se trata de soldados, mulleres, estudiantes ou nenos, pois a entrada no círculo, que os deslumbra como un faro, custa para todos o mesmo, unha morte voluntaria por unha última velada de asombros. Debaixo da carpa, no centro da pista, convertido en espello de toda a luz da noite, xira un prato hipnótico, un disco negro, enorme, cunha espiral branca e máis branca ainda, centrifugándose veloz. O oxíxeno brilla electrizado nos bigotes dos cabaleiros, nas medias afumadas das señoras pernas ben cruzadas, e nas sobredose de azucre que, con forma de mazás caramelizadas ou améndoas crocantes, habitan nos esófagos dos nenos caldeados. Agora reventa o son do circo, só a marcha dos gladiadores, os músicos oficiantes desta histeria desde papaventos de trompetas e trebón están agachados modestamente tras das cortinas. As fervenzas de la me dourado por onde han churdir hoxe os trapecistas do bimbio, o clown hilario, as insólitas vacas cantoras, o mestre de cadelas ladretas e, por suposto, a serea de pel translúcida que anunciará o intervalo sorrindo cos seus dentiños de merluza. Nunha presencia aserea as representacións nin os altos mortais que acontecen dentro. O seu dominio atinxe soamente as melodías rede coas que pesca o respectable e os respectados artistas, eses ilusionistas que fan o mundo desaparecer. O seu corpo é unha longa man guillotinada que escoita. Escoita ela a historia de cada solicitante de localidade, A serea vende as entradas na súa bañeira de porcelana gastada como a un prato de diario. Unha esfiañada fila de suicidas agarda a súa vez. Agardan e lembran a folla de afeitar, o tren da sete e media, o medo a fallar, o inmenso frío das ondas. Sentan cara a cara co animal verdescente de ollos en pupila que é o peixe con peitos breves. Ela aprende os casos, Ela tece logo eternas sagas musicadas que son anzol implacable para as almas perdidas. Os electos reciben, envolto en celofán cuidadosamente verde, o billete que os converten a credores dun preámbulo a morte. Nos descansos, cando se suspende a función porque chega o mencer, en calquera íntreno que o poder do director dentro da carpa se paraliza, a serea emprega o seu retorto canto para distancias curtas. De brincadeira tenta seducir os afogados que foron mariñeiros na outra vida. Pretende que ese neno comparta con ela a última libra de chocolate puro. Ás veces regala postaliñas tricolores cando a vida contada a abanea por dentro. Son cartóns diminutos e como un selo atírense a pel case mourada dos agasallados. Conteñen retratos de angustias circenses. A muller barbuda afeitándose nun aceno de liberación, o carneiro de dúas cabezas e o mestrador comendo granadas podres, as siamesas facendo malabarismos dentro dun único vestido de seda salvaxe xusto antes de morrer atragantadas, unha cun oso de cereixa, a outra cun aguillón de faneca. O bo Raimundo, cheo de éxito, cimpiando recos ranchos porquiños que comedo no corpo ficaron emmudecidos As estampas saen da memoria do acomodador. A serea, cega na súa cautividade de Baixela, canta e vampiriza historias. O acomodador non sabe falar, mas ve por todos. Garda na memoria a conta exacta da máxia verquida na pista, expurga a armonía dos números que acadan o aplauso clamoroso, único baremo para medir a perfección dentro do circus. Sabe que o señor director inflama o público coa súa lingua fusta. Sabe que ele é o único defunto que gardou no peito o último suspiro. Sabe que só el ten folgos, para ser a memoria viva do circus. Non é de auga, como a serea, non é de lume, como o director, ele é de aire, o máis vivo. Namorase sempre das mozas leves que ela acomoda sempre no mesmo asento, e sempre fica durante toda a velada atrás delas, devorándolles ese perfil de camelia, esa nuca de crema, esa doce morte pousada nos beizos. A loumiñas coa parsimonia do ollo preciso e respira o seu arrecendo a medusa dormida, Sempre, sempre se van elas, pero a localidade de Zaoito acollerá a sin fin das rapazas tristes que se aforcan no outono dos magostos. E haberá cada vez unha visión que suspire por elas. Revirase a música, catapultase o son no espacio esférico da lona preñada, retumba a percusión na barriguiña dos nenos con larafuzas de cacao, a serea fora, o acomodador observa, birimbaos, platillos, estridencia en canto le vedan as expectativas do respectable, sentadiños todos en butaca perfumada, a charanga escondida perde a voz. Esváese a luz nunha lenta morte de bombillas. Só ten brillo o prato hipnótico que xira e se revira no corazón da pista. Medra o murmurio tenso, o aramio da inminencia. Haberá espectáculo? Paixará unha espada cimitarra na valla coitelo de brasas vivas para facer de nos unha pira, un público castigado a ser un público encendido, Pregúntanse os ollos amarelos na escuridade do remordemento suicida. E buscan coas súas pupilas quimadas polo sal, buscan siluetas na penumbra que os arroupa. Queren percibir formas, movimento. Procuran os oídos o roce dunha lene chinela de acróbata oriental ou de amazona virxe. Quizáis gostarían de escoitar o son da fibela no cinto do director deste mei grande espectáculo entre dous mundos. A respiración ciclónica do acomodador namorado da suicida da localidade de Zaoito, provoca remuiños na memoria dos presentes que, reconcentrados, esquecen onde están e se pensan vivos dunha inocente función circense. A brisa, fuxida do seu peito recén prendido, dá voltas e máis voltas no redondel do circo, rouba e forza as vontades da xente e faldras perden o plisado. Orquillas deixan de prender, pescozos enfrían. Que ben fixeron rematando con todo, agora poden presenciar un principio e descansar un redobre de trono sostido, a rinca renovado, todos pegan no asento un breve brinco vertical de alta vortaxe. Os tamborís levan o ritmo do prato que continúa, inmortal, centrifugándose alá no centro da atención de todos. Ata que do ollo mesmo da espiral branca e negra, lúa e sombra saen mansas e mudas, cem pombas cor fariña. Cen pombas con cintas de rafia no bico boan sincronizadas e tecen en caixes rasantes por riba do público alleado un balbordo de ous, ous, estour, estouran nas butacas do setor leste, obtendo réplica xeral e fervorosa salva de palmas. As aves acaban de escribir co seus corpos e o mácula, benvidos, e mantéñense flotando no ceo da carpa laraxa, arroupadas por dúcias de bocas abertas, cheas de dentes agardando a morte chegar. Nas primeiras filas Unha efervescencia de nenas brinca e fai un castelo de braciños e tremor de leotardos. Son desas criaturas con vontade de berrinche e de seixo branco, cunha forza de aniquilación prematura que as fixo desaparecer do niño cando desexaron, nun rubor, morrer de morte matada para se facer notar. Fulminantes, cos seus peiños enfundados en coiro vermello ou calcetins de perlé, latexan agora nesa torre de carne tenra que as ergue invencibles. Gabea a cara arriba a máis miúda, a que leva as palmas cobertas de garabato infantil equivalente a un señor suizo. Suiz, e pesca no aire o rabo dunha pomba. Rabean os aplausos. Que infancia máis anárquica. Que comence xa. Eso, eso. Bromean os que de súpeto recuperan os folgos para falar. Que dea comezo xa. Que senón o público non se vai. Risotada, risotada, risotada. Unha ollada xeada descolgase das alturas. O xefe de pista, que é o director do Circo Circus, agarda. Está preparado co seu traxe tan moi demasiado azul como para meditar se existe o delicto de abandono de circo e fuga inmediata. Ás veces, de boa gana cometería ese crime. Se puidera, calaría a voz da serea, sumisa cornerta, que chama os espectros que antes de borrarse de vez en coroar a vida perdida cunha última noite de perfección. Se puidera, calaría a súa gorxa que autoriza os números, indica aplausos, obriga a emoción. A serea é dona e ama do reclamo que sorte o circus do seu binomio innegable, espectadores facedores de espectáculo. O director posúe o imperio da voz na súa cápsula de lona. Non poden fuxir ningún dos dous do seu mandato. Teñen a arma da palabra como cebo e eles están tan atrapados como as súas presas engaioladas neste purgatorio inminente, intermitente. Saúda dende o buratiño do teito. Chimpa media garrafa de aceite de oliva, fai unhas gárgaras arrepiantes, cuspe na viga pao que así lubrificada lle serve para decer como ideia de bombeiro. Fugace o corrente no seu traxe inzado de solapas aerodinámicas. Contento pousase na area fresca e vocifera. Noite pecha, circus aberto. Bello consumido, co seu eterno rostro de pedra, vai selle a forza con cada palabra. Emite sons redondos, traballados como abolos de pan quente. As frases que argalla son máis grandes que os seus pés pequeneiros e ben chantadas no poder, o poder de espallar o silencio na platea morta. Só unha vez, segundo lle contou a serea, segundo ben lembra o mozo acomodador, tivo o director que aceptar ese silencio como equivalente a aplauso clamoroso conducir toda a febre nocturna cara a ovación, que o foguete no que soben os artistas para desaparecer pletóricos, ese o traballo do mestre cerimonias vestido de azul con cinto de prata, mais aquela vez actuaban os payasos ben ver, viviran nunha sempiterna borracheira, un de augardente, de ervas e outro de colonia granel corazón de lavanda. Xa mortos seguían estando bébedos de fracaso, o éxito final tanto lle estiña, preferían permanecer como mortos inconclusos a desaparecer no escuro. Por iso decidiron facer unha actuación mediocre, parda, indigna, o alcohol afroitado que corría polas súas veas xunto coas plaquetas e os leucocitos, puxos primeiro frenéticos, mentre mesturaban os seus dous números menos traballados en vida, patacas como a cachelos e brincaban como a monos. Cedo se puxeron apagados, abatidos. O público ría ata as súas agresións serias. O público ría sen causa nun crescendo que demostraba como a desesperación do payaso provocaba hilaridade como a desidia do payaso en valentona ao público que, contestatario, se fai protagonista e escribe o guión de Benver No medio do desconcerto maravillado da xente que se regodeaban apatiados dos dous payasos tirados na area, facéndose os mortos estirando a pata, un calar de bocas e de movimentos asolagou o circus. Benver erguéronse e marcharon. O público agardou a súa volta. Non era un truco para logo regresar con máis forza, non. Renderanse. Eran vos aínda que se obrigaran a fallar. Un payaso que falla tamén funciona. Aquilo era medo a non saber facelo peor. Era fuxir no mellor do peor. O director recoñeceu ali a perfección da mediocridade e equiparou aquel silencio o aplauso clamoroso. No circus habita un lume que se propaga nos ollos que fitan, no murmurio dos presentes, nas voces das palmas. As historias que os chamados desembolsan na entrada son a moeda para acadar aca dormir no esquecemento das augas. A última viaxe dos aclamados quedará fixa na retina do que respira o aire da noite por todos. É o circus laranxa un fin para afinados, un círculo de desafogo intenso. Aquí está o director, en riba da área exigente. Aquí ven a inaugurar o tempo roubado, a contrariedade. Vai falar, colle prestado o son cadencioso da serea, o aire brincador do que acomoda, e envolve o todo na súa voz de campá. Miñas donas, meus cabaleiros, Alguns teñen na vida un gran soño e faltan a ese soño. Outros non teñen na vida ningún soño e tamén faltan a ese. Sobe entre oceano e terra a marea inevitable. E sen máis, deixemos que esta noite a auga que canta, o aire que lembra e a palabra que impera, construan os piares desa ponte intermitente chamada Circus, o meirante espectáculo, intervalo entre os dous mundos.